Boas, neste vídeo vou falar sobre tres prexuizos lingüísticos que aínda existen en Galicia. Un prexuizo lingüístico é unha idea falsa ou negativa que temos sobre unha lingua ou sobre os seus falantes. Entón, o primeiro prexuizo que vou falar é dicir que o galego é unha lingua de aldeáns ou de persoas con poucos estudos. Por exemplo, hai xente que pensa que falar galego dá mala imaxe. Isto é un prexuizo porque a lingua que fala unha persoa non ten absolutamente nada que ver coa súa inteligencia nin coa súa formación. Por qué? Porque hai médicos, profesores, abogados e persoas de todo tipo que falan galego. O segundo prexuizo é dicir que o galego non serve para nada porque só se fala en Galicia, que é completamente mentira. Este comentario escoítase bastante. Pero claro, é falso, por qué? Porque moitas linguas do mundo falanse só nun territorio pequeno e seguen sendo importantes. Por exemplo, o euskera falase solamente en País Vasco e aos alrededores, é importante tamén. Ademais, falar galego non te impide aprender castelán, inglés, francés ou calquera lingua. O terceiro prexuizo é pensar que é algo normativo, é unha lingua inventada. É mentira, algunhas persoas din que o galego que aparece nos libros na televisión non é real, que é todo inventado. Pero claro, todas as linguas teñen unhas normas para escribir e falar en situacións formais. O galego funciona igual que o castelán, portugués, italiano, francés, o que queiramos, teñen as súas normas. En conclusión, estes prexuizos non están baseados en feitos reais, senón en ideas equivocadas, na ignorancia. Por iso é importante coñecelos e rebatelos para valorar e disfrutar a lingua galega, que se merece.